Esta mañana Emilio González insistía en que siguen teniendo la mano tendida para negociar con el Concello para volver al edificio rehabilitado de la Plaza de Abastos. Cuando alguien habla de propuestas trampa, será porque está acostumbrado a hacerlas, porque yo creo que fue algo, yo creo que un conselleiro, un vicepresidente de la Diputación y unos humildes placeros, pocas trampas pueden hacer cuando se hacen a la luz pública. Ahí está, ayer lo dije, ahí está nuestra mano tendida para seguir intentando llegar a un acuerdo. No voy a entrar en su barro. También Rosendo Fernández reafirmaba sus palabras de ayer, pidiendo al Concello que esté a la altura de las circunstancias. Onte estábamos apoiando aos praceiros. Nós non vamos contra ninguén, vamos a favor dos praceiros, que se non houbera praceiros non estábamos aquí. Polo tanto, xa as institucións autonómicas, a institución provincial, a Diputación e os placeiros están facendo un esforzo económico, eu pídolle encarecidamente á administración, á institución local, ao concello, ao seu alcalde, que por favor, que rememos todos xuntos e que este chegue a bo fin. Gabriel Alén, por su parte, dejó claro que es necesario llegar a un acuerdo para que los placeros puedan volver a su casa. Evidentemente, poderíamos ter unhas condicións moito mellores si todos, como ben dicía Rosendo, remáramos na mesma dirección. Neste caso, praceiros, Deputación, Xunta de Galicia, toda a asociación de praceiros de toda a sociedade ourensá. Eu creo que en eso coincidimos todos. Todos, ten que quedar moi claro, queremos ir para a praza, para a vosa casa. Pero para eso necesitamos esa cooperación que ofrecemos todas as institucións. E o único que precisamos, pois, é o titular da plaza, pois, asine ese acordo.